Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos demostrar que o movimento é para todo o mundo, independentemente da idade ou do nivel. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo, como sempre moi ben acompañado. Que tal estades, rapaces? Hola, Edi. Con ganas de comezar? Sí. Así me gusta. Veña, imos aló. O medo a quedar atrás, eu penso que paraliza moito, porque fai que ao millor haxa xente que non arrisca e se pon a traballar para non quedar atrás. É dicir, ti sempre tens que ir para diante, que non che sae ben, xa che salirá. O medo é unha opción que non colle porque deixas de facer moitas cousas por medo, pero quen che di a ti que nas facías ben? En parte creo que é unha forma de impulso, porque ao final comparaste con outra xente e dis, bueno, pois quero chegar a esos obxectivos ou non quero estancarme e quedar atrás. Entonces, por unha parte, ben, pola outra tampouco te podes obsesionar porque cada un avanza a súa maneira e ten os seus tempos, entonces tampouco te podes obsesionar con eso. Leamos a cabeciña a un lado e a outro. Pois vindo para aquí, estaba escutando, bueno, na radio. Escutando no, minto. Vin aí algo aí nas redes sociais, tema de feiras gastronómicas, digo, bueno, cal é a que máis lle gusta a esta xente? Diante e atrás, porque eu as de cae por aquí, a verdade é que non as coñezo. Tens algunha favorita? Mira, eu combino Ombreiros. o mar e a montaña, a do marisco do Grove e despois a do botelo do barco. E despois está a feira do queixo de San Simón, que é feira que o venden pero non o comes. O sea, non é feira de que clase de feira é esa? O sea, é unha feira, pero non... Pero se o compras, cómelo, se non, non. Bueno, pero refírome que non é nunha carpa, caixa mesas e xentes, Man a cintura. Pois para min, a que máis me gusta penso que é a da langosta da Guarda. Creo. Teño que ir. Que... Sí, tens que vir, é en xulio. Xullo. Xullos. Sí. Pois Sí, está moi ben. Pero tamén me gusta o pulpo de Cambiamos. Carballiño. Pois a min tamén, a do Porque o pulpo de pulpo a min gustame moito. Está moi bo. Eu nunca fun a do pulpo, pero... Fiestón, Sí, hai unha chea de xente. Pero que poñen aí orquestas ou... No, DJ e así como... Bueno, eu polo que Xuntamos vexo en redes pernas. sociais que nunca fun, pero... É a do cocido, Como que hai trasnochar Ai, e é tal. verdade. Xa. E bueno, do creo que de Lalín, polo que me decía. contades ten que ser algo parecido a do Percebe de Corme. que así Cambiamos. Eu, por Unha exemplo, rave, pero do pulpo. en Fisterra a do Longueirón, que é supoño que non sabedes o que é moi similar á navalla. É un produto propio dali. É a principios de agosto. Pois mira, planazo tamén, Pois sí, pulsos nocellos. Podemos facer unha ruta. Home, Non é? Pulso activo. pulso activo comendo. Polas festas gastronómicas, non? Hacia Pulso dentro, activo gastronómico. facemos E unha despois hai que clase ali de demostración. Producindo para adestrar. A cambio de comida, cambiamos. Home, pois non unha sería. clase, unha clase de adestramento ali previa o comezo. Hacia dentro. Mira, E ala, e despois a papar. A todo que sexa papar. Sí. Moi ben, vale. Finalizamos a mobilidade articular, imos pasar ao quecemento, pero xa vos digo, a clase de hoxe é de cardio e forza, 30 segundos de traballo, de descanso, 2 roldas, como sempre, vale? O que sí, imos necesitar son 2 halteres e a esteira, así que collemos todo e comezamos. Hoxe tocamos o tema que máis nos gusta, que é da comida. Entón falamos das festas gastronómicas de Galicia, que temos moitísimas. Claro, porque de papar todos sabemos. En Galicia máis. Particularmente a min gustame moito a do polvo de Carballiño, o pulpo, como lle queira de chamar, a da empanada da Allariz, a da langosta da Guarda. E a festa do cocido do Lalín. Moi ben, unha vez que xa temos todo, imos comezar co quecemento e imos aí ca marcha. 45 segundiños. A que está moi ben tamén é da empanada de Allariz. Ai, tamén. Eu nunca fun a esa. Guau, tamén. Ya do pemento, de A do pimento da Arnoia. Arnoia tamén fun. Nada, teño eu que visitar moitas feiras, me parece a mí, Home, non? Sí, hai a que verdade. documentarse para facer estes que, a debates verdade, despois. hai que En sair máis de Galicia, en Fisterra. Galicia no verán é unha loucura, o sea, hai festas todos os días en todos os lados.
É que ricas todas. Casi todas son de papar. Ainda que, bueno, eu teño que dicir que cando vão as festas non son máis de beber que de papar, as cousas como son. Bueno, Pero bueno, podes facer as dúas cousas. sí. Hai tempo a todo. Vale, abrimos. Entón tes que ir á festa do Monte da Guarda. Ves, esa, non sei Ese por amor qué, que trambólico. ten boa pinta, si xa Sí, so... sí. Esa... Ademais, tómano moi en serio. Sí, eso é Gústame verdade. velos, Ver a todo un pobo unido aí. É que mola, pechan mola. incluso os comercios, porque total a Bueno, xente... pues, porque non vai haber ninguén operativo. Pero cantos días son? 10. 10, madre mía. Miña nai. Bueno, eu xa vou descompensar. Non estou xa para estos Bueno, pero non tes que ir aos 10, Xa. podes ir 3, 2. Eu vou che 1, 2 e... xa. Chega. Pois eu o primeiro ano fomos 15 días e era Miña trasnoche, nai. tras noches, viñen traballar de noite e trasnochar outra vez. Vale. É que a mí só pensar xa... Claro, non tiña fillos, Que va. dormía ben, era outra cousa. Pois hoxe en día que hai moito postureo, moito de cara á galería, hai moito medo a non estar a última, medo a non saber controlar todas as cousas que cada vez hai máis que hai que controlar. Medo a qué? O que hai é que facer e non ter medo a facer, independientemente do que pase ao redor. Cada un sabe por o que está loitando na vida, entón, medo ningún. Imos comezar, que a parte principal, imos comezar con exercicio de forza, que son os snatch. Collemos un haltere, colocamos no centro entre as pernas, e o que facemos, acordad, é leválo arriba, flexión e extensión de cómodo, de acordo? E cambiando de perna. 30 segundos de traballo, de descanso. Veña, comezamos xa, imos alá. Flexionando pernas, flexiono o cómodo e estendo. Cambiando, cúcara atrás, lombo recto. Un poquinho máis. Vale, moi ben. Bueno, o medo a quedar atrás no deporte non sei eu en alta competición, pero a nivel popular das actividades que organizan os concellos ou nos ximnasios non hai por que ter medo, porque o deporte é unha circunstancia como outras máis na vida, entón tú pode ser que no deporte non rindas e noutra cosa seas un crack, por lo tanto hai no que facer sempre. Imos ir a esteira para o seguinte exercicio. Deixamos os halteres a un lado que non nos estorbe. E o seguinte exercicio vai ser a táboa tocando diante, vale? Son 30 segundiños, mantemos posición de táboa e aí, tocamos, fora da esteira. Pixamos a pelve, que non vai a cara abaixo, nin o cu cara arriba. Dibuixando unha línea recta co corpo. Noemi, cando recollas, pon as mans debaixo dos ombreiros e despois separas. Aí. E xa ese cuiño estrella, baixa un poquinho. 3, 2, 1. Vale, relaxa uns segundinhos. Si baixo o cu non dou feito camao. Na primeira vez estaba dicindo vou caer de fuciños porque non dou termado, entón a segunda xa fixen a táboa sin arriscar. Porque o que dicíamos non hai que ter medo, pero hai que ser conscientes do que se pode facer. E o seguinte exercicio que vai facer é levar o xeonllo arriba, vale? Con movimento de brazos. Veña, comezamos ca perna dereita, imos aló. Un poquinho de cardio. Envío cara adentro cada vez que levamos perna. E última. Vale. Moi ben. Agora necesitamos coller de novo o haltere, un só. Imos facer agachamento ruso. Isto é, separamos as pernas un pouquiño máis da ancho das cadeiras, puntas dos pés miran cara fora, brazos estirados
e flexiono pernas e arriba, vale? 30 segundos, veña, que comezan xa. Imos aló. Cu cara atrás, lombo recto, mirado a fronte. Activando glúteos. Iso, moi ben. E última. Vale, deixamos ao ladiño. Hoxe a clase de cardioforza foi moito máis levadeira, por lo menos para min. Foi un poquinho máis de forza e menos de cardio, entón eso sempre se agradece. Imos de novo a esteira. Deitámonos boca arriba. Apoiamos ben a zona lumbar. O que imos facer son as tesoiras horizontais, vale? Intercambiando unha por riba e outra por baixo. Coloco ben a zona lumbar na esteira, abrimos pernas e comezamos a mover. O ladiño e a outra. Moi ben, seguimos aí. Tres, dos, un, vale. Veña, tócanos de novo poñernos de pé. Toca exercicio de cardio. Imos intercambiando de forza e cardio. E agora o que imos facer é como se estuvésemos correndo, vale? Xa fixemos máis veces. Veña, no mesmo sitio, collemos e comezamos, va. Hai movimento de brazos, de pernas. Tres, dos, un, vale. Veña, de novo, a deitarnos. Arriba, abaixo. Boca abaixo, arriba abaixo. Eso xa é exercicio, xa. Claro, burpees. Sube baixa, sube baixa. Son como os burpees. Encubertos. Aí encubertos, tal cual. Arriba, abaixo, abaixo, arriba, arriba. Houve burpees máis longos, máis relaxados, encubertos. Pero houbos. Veña, agora colocamos as mans deste xeito, brazos flexionados. Xuntamos pernas, imos traballar a zona lumbar, apretando os glúteos todo o exercicio, sen facer forza nos brazos, solamente de apoio. Separa o peito do chan, de acordo? Iso é. Podemos separar os brazos tamén, como está facendo Raquel, ou simplemente facer un movimento cara atrás, mantendo os pés xuntos, glúteos activos. Xuntos pés, estrella. Aí. 3, 2, 1, vale. Si, a clase de hoxe que foi cardio e forza estuvo equilibrada, non foi como outras que acabamos sin folgos. Estuvo ben. A verdade é que bastante ben. Últimamente véxome, non sei, moi poderosa. Moi ben, imos coller agora os dos halteres, porque imos facer a apertura de ombreiro, de acordo? Así que veña, collemos. E imos aló 30 segundiños de traballo, de acordo? Brazos estirados e subimos ata a altura dos ombreiros. Envío cara adentro, cada vez que subo. Un poquinho máis. Tres, dos, un. Vale. Moi ben. E agora imos a simular aí que estamos movendo cordas. Recordamos, levamos o cu cara abaixo. E aí movimento, vale? O 30 segundiños de traballo, xa empezaba a estrela. Faltábamos os segundos de coller un pouco de aire.
Veña, 3, 2, 1, imos aló. Está aí motivada a Estrella, Desas cordas gordas. De estas dos barcos. Dos barcos, como se chaman? Cabos. Maromas? Cabos. Os cabos. Ali miraba como temos barcas por río, pero non hai destes. Esas cordas pesan, Moitísimo. Como estas pesas. No, pero mira, xa veres que non temos cordas e sigue sendo intenso o traballo, 3, 2, 1, vale. Moi ben. O exercicio de mover as cordas é intensísimo, porque inda que sean imaginarias, imprimes a mesma forza no músculo, entón tamén cunde bastante. Moi ben, unha vez que xa descansamos uns segundiños, imos comezar ca segunda rolda. Recordamos que comezamos co snatch, collemos un haltere, colocamos aí entre as pernas. Estamos? Estamos. Pois veña, comeza o tempo, imos xalá. O lombo recto. Cu cara atrás. E última. Vale. Deixamos nun ladiño. Imos agora ca táboa tocando diante. Como estamos? Ben. Imos ben? Sí. Veña, ánimo, Derretidos. Xa estamos ca segunda rolda. Xa está rematando en si a clase. Veña, colocamos en posición de táboa e imos aló tocando. É o termo, Eddie. Que? É o termo que ocupa baixo. É que non, espera que non che vexo. Sigue. Un Así. poquinho máis para arriba, un poquinho máis para arriba. Así. Aí. Mira. Aí. Veña. Se non podes tocando, mantén a posición. Mantén a posición, mira. Moi ben. Anxo, baixa un poquinho o cu. Aí. Ánimo, últimos segundos. 2, 1. Moi ben. Despaciño. Ai, Imos a colocar de pé. Que ahora recordamos ben o de cardio. Levarse o onllo arriba, de acordo? Con movimento de brazos. Estamos listos? Veña, imos aló. Va, golpeando aí. E última. Vale. Veña. Ai, vaise notando o traballo, vaise notando. Seguinte exercicio. Toca colla de haltere e agachamento ruso, vale? Separando os pés máis da anchura das cadeiras. Brazos estirados, puntas dos pés miran cara fora, lombo recto. E o único que levo é o cuño cara abaixo, cara atrás. Apretamos glúteos ao subir. Moi ben, seguimos aí, anda, vamos, veña. 3, 2, 1, vale, moi ben. Volvemos a deitarnos, boca arriba. Tocan as tesoiras. Veña, imos colocarnos, vou mirar aí como facedes. Zona lumbar ben apoiada. Ben, separamos pernas abertas. Collemos aire e soltamos cruzando. Aí. Iso é. Sen vigo, cara dentro. Cada vez que cruzo, a barriguinha para dentro, vale? Así me gusta. Vamos separar aquí do anxo, que dame un pouco de medo.
Vaya propulsión. Moi ben, Noemi, moi ben, Raquel. Aí, Estrella, así me gusta, ben Anxo. Manteño esas pernas tiradas. 3, 2, 1. Moi ben. Despaciño, ímonos colocar de pé. Imos arriba. Temos que facer aí un momento como se fora o de corredor. Ai, mamá. Veña, exercicio de cardio. Xa queda pouquiño de todo, Nada. Veña, ánimo. Imos aló, va. Hai movimento de brazos, de pernas. Como se estuviésemos aí na máquina esta elíptica, non? Sí. Parecida. Non sei en que elíptica se vos, porque... Eu a miña iba así. 3, 2, 1, vale. Moi ben. Agora, última vez que nos deitamos xa na esteira. Imos traballar a zona lumbar. Xa sabemos como vai o exercicio. Sen facer forza nos brazos, que as pernas xuntas, pés xuntos, activando glúteos todo o momento. Collemos aire e separamos o peito do chan. Aí. Moi ben, rapaces. Seguimos así un poquinho máis. Ánimo que estamos acabando. Pés xuntiños, que non se paren do chan. 2, 1, vale. Moi ben. Pasamos toda a clase a exercicio na esteira, exercicio para arriba, ponte de non sei que, ponte así, ponte asá, que medio facíamos uns bucles aí medio disimulados, pero gustoume así, moita xilidade. Tócanos agora a zona dos ombreiros. Collemos os dous halteres. Veña, un minuto de traballo, nada máis, Esta a min costa un mundo. Pés para os anchos das cadeiras, brazos semiflexionados, lombo recto, collo aire, e solto. Aí, levando os cóbados ata a altura dos ombreiros, brazos semiflexionados, sacando ben o peito cara fora. Un poquinho máis. Vale, moi ben, veña. Que xa só nos queda darlle as cordas aí. Como imos? Moi ben. 30 segundos. E xa acabamos, Veña. Cuiño abaixo, separamos pernas, lombo recto, collemos aí os cabos aí do barco e imos dando. Veña. Así me gusta. Activando esos glúteos. Mueves os brazos. Estou tocando as maracas. Aparte que deime pasmado, Sí. Veña un poquinho máis. 3, 2, 1. Vale. Moi ben. Perfecto, rapaces, perfecto. Veña. Agora, estiramentos breves. Subimos brazos, imos ao ladiño. Na casa recordad estirar todo o corpiño. Detidamente. Hacia outro lado. Aquí imos sempre co tempo xustiño. Arriba, collemos aire, soltamos da cintura. Xuntamos máis ao ladiño. Pois a outro. Despacio, imos cara arriba. Tiramos o brazo, acercámoslo a nós. Cambiamos de brazo. Moi ben, fantástico traballo xintiña. Moitísimas gracias por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Como sempre, recordade manter o corpo en movimento, inda que sexa un pouquiño. Tanto o corpo como a mente, agradecio.
Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantedo o pulso activo. Veña. Ai.